agora a novidade, non? De alguna maneira desta nova edición, que ademais está corrixida e polo tanto tamén aumentada. Aínda que non estamos polo San Martiño, pois este poema é un texto sobre a matanza dos porcos, que creo que non había moitos na literatura galega sobre a matanza dos porcos. Ten un sobre o xamón o Otero Pedrallo, pero sobre a matanza en concreto non me soa. Entón, bueno, a matanza dos porcos en realidade refire, claro, un rito antropolóxico ancestral que eu vivín desde nena, claro, de maneira natural, na miña casa, na aldea, pero que representa tamén a memoria, como antes falaba Luís, a memoria dun mundo prácticamente extinto, como é a nosa cultura rural. Polo tanto, é un poema da memoria amorosa por aquel mundo e pola cultura en franco retroceso ou casi extinta xa, na que eu me criei, da que tantos saberes profundos adoptei, porque moito se fala da alta cultura. Eu creo que é unha denominación un tanto incorrecta, non? Podemos falar de cultura académica, porque a outra, a cultura popular, a cultura das xentes ágrafas, analfabetas, é tamén cultura, e desde logo é unha cultura profunda. E este texto é, polo tanto, un poema de amor, co que me quero despedir hoxe, un poema de amor àquela cultura profunda na que eu vivín, na que soñei, na que me criei, e que de alguna maneira permanece en nós un eco antropolóxico que tardará, iso sí, en extinguirse. Moita felicidade, moita lava e moita vida para todos vós a través da matanza dos porcos e a pequena Pitia. Algúns días antes bulía pola casa un ar preparatorio a cerimonia. Meu pai afiaba coitelos na pedra moa e miña mai rachaba sabas vellas facendo sudarios infinitos trapos que limpan o sangue, o rastro das tripas, o poema. Algúns días antes eu percibía un grao de excitación premonitoria, como que debe sentir o galo na úvula xusto antes de que rompa o día. A intuición, que é exacta porque é instinto de creación e nos domina e fai o que quer con nós. Eu sentía unha forza elemental naquel silencio ritual co que meu pai asentaba o caldeiro no tres pés e preparaba a leña e as lancetas e calculaba o peso de cada porco polas paras de pataca e nabos que comeran cada día. As partes de freba e de mito pesadas na romana. A noite antes non se lles daba cea aos animais e miña mai discretamente, disimulando a dozura, baixaba o cortello a rañarlles por derradeira vez o lombo. Pola mañá empezaban a chegar parentes e o patio enchíase de xente disposta a cada quen o seu labor, establecido minuciosamente por leis animistas escritas no ADN. Arredor do caldeiro no que xa case fervía auga, quentábamos as maus, aterecidas de frío. Na parte introdutoria da área eu sufría como que son un violín no medio dunha matanza, pero asumía a experiencia poderosa do depredador e comprendía a beleza do cataclismo que estaba a piques de se producir en canto o señor Manuel de Parada aparecía pola porta. As súas maus son as máis grandes que vin nin verei arredor do caldeiro no que xa case fervía auga. Xusto despois de acariñar a miña cabeciña de nena de 3 anos, coa mesma precisión do amor, mataba. Un quiasmo vertixinoso cruzaba meus sentidos naquel intre, e se alguén falase entón, oiríamos os pés quebrados das linguas prelatinas por entre o bramido agudo do marrao, a oitava sinfonía de Sibelius, e o sexo palpitando no patio de punta a punta, a carne, o sangue, o amor, a morte, a potencia do poema que me estoupa nas tempas e apréixame a vaxina en ondas sucesivas de coñecemento e último prazer. Pero antes, unha pedra de voz lanzaba a pregunta eterna, repetida durante xeracións naquel punto concreto do cosmos. E quen lle apara o sangue?
A tía Elia, coas mangas refucidas, daba un paso e co balde de zinc na man respondía co silencio que asume o seu destino e no intre en que o coitelo entraba na carótide estaba preparada. Había que remexer rápido sangue para que non callase a linguaxe. Saía sempre co rostro salferido vitoriosa, como quen aguanta a tensión mentres lle é revelado o poema. Despois sai á superficie con 3 litros de sangue no seu balde. Aquela tribo en transo arrastraba entón o animal ata o caldeiro, como se acabasen de matar a Deus e houbese que carretar o lombo o enorme peso da omnipotencia, escaldala na auga que fervía a cachón e despois raspar a súa pel, as impurezas, limpar os recantos, arrancarlle as unllas cun ferro. Aquela noite mesma, meu pai ceaba os miolos cocidos do marrao naquela cociña humilde mentres chove 40 anos despois de outros 40, e por unha fenda do poema eu podo ver aquela tribo en transo que arrastraba un animal ata o caldeiro, como se acabasen de matar a Deus e houbese que carretar o lombo o enorme peso da omnipotencia. Cunha incisión perfecta abríase o porco pendurado dunha trave do ano 1600. Creábamos o baleiro extirpando os seus órganos e logo, debruzadas as mulleres sobre o carro, había que desentretirar as tripas, comprender o sentido das entrañas, a curva do colon, buscar o principio e o final dos intestinos. Recordo fundir as miñas maus naquela calor suave inda da vida para arrancarlle a graxa e darlle a volta ao duodeno, e logo había que ir ao rego lavalas na corrente que arrastra as impurezas, porque era así como aprendía a pequena Pitia a interpretar as vísceras nun patio de aldea, sen saber nada dos libros fulgurais dos etruscos que adiviñaban o porvir e dirixían exércitos ás guerras, analizando métricamente o fígado dun porco. De noite, quedaba o animal pendurado no patio, na soidade da morte. Había que velar que os cans non o comesen, que os muracegos non fixesen o seu niño no lugar onde noutrora estivera un corazón. Había que agardar que a carne arrefriase e a ánima partise polo carreiro da fonte a fozar cando os espectros no barro do outro mundo. Pola mañá, o señor Manuel de Parada partía o marrao como a quen traza un mapa medieval e divide a terra e os océanos, aparta ríos, levanta catedrais e crea a suma do saber riba do carro, fragmentada. Miña mai entón aparecía investida dun poder sintáctico ancestral, organizando cada parte segundo a súa función. A graxa para os roxóns, os osos da soá para o caldo, o costelar para a bóveda celeste. Todos aceptábamos o mandado sabendo que estaba en xogo a orde do discurso, o salgado da carne, o correcto funcionamento da máquina de picar que tritura o pensamento e fai anacos tan pequenos que nin sequera Derrida os atoparía no fondo do barreñón vermello. Eu aprendín a comer o sangue póstumo, mesturado con fariña, ovo, unha cunca de auga, outra de leite e un chisquiño de sal. A dose exacta de alén que pode alimentarnos sen levarnos, como pasa exactamente co poema, cando turra dunha caro alto e xa se ve a terra desde o espazo e o temor a non dar descendido a preixas proteínas no noso núcleo humano, tanto que a densidade do átomo se iguala á dose exacta de alén que pode alimentarnos sen levarnos. O derradeiro día quedaban os chourizos pendurados nun móvil de Calder feito con barancas de carballo, na vanguarda dos cuartos de abaixo onde vivín con outro nome e os mesmos xenes no século XVII. Cada mañá meu pai descendía aquela parte da casa que apenas tiña piso, facía un lume baixo para fumar a carne e que os chourizos fosen secando pouco a pouco. Cada mañá palpábaos medindo a consistencia, o grao de humidade e que non rompese a tripa e o fío que atamos as mulleres nos extremos conservase a súa tensión, o no, a lección umbilical. Cada mañá, meu pai descendía a aquel lugar para manter o lume, obedecendo a súa natureza de titán
que entrega na punta dunha estela unha reacción química, o encontro cotián descomunal entre o oxígeno e un material que se oxida o derradeiro día.